Agora, o que imos facer simplemente é levar os ombreiros cara ás orellas, vale? Acercalos. Brazos tendidos nesa posición, collo aire, exhalo. Iso é. Imos facelo 10 veces. 4. Mantendo sempre os brazos completamente estirados, sen flexionar cóbados. 7. 8. 9. E 10. Relaxamos uns segundiños. Imos repetir de novo este exercicio. Vamos ben, verdad? Sí. É que hoxe sentoulle mal o engrudo de onte. Que cho conte? Conta Mas que... mal o qué? O engrudo que fixeches onte. Que fixen onte? Eso non engrudo. O batido que fixeches. Ah, Que batido fixo é? Veña, cambiamos. Contanos aí, Anxo, veña. bo, onte ahora puxeme aí a facer dieta estricta e o tema de facer comidas non é o meu. E nada, fixen, en vez de un yogur con proteína non sei que, o que fixen foi casi cemento. Un experimento fixeste aí, non? Pero comino, Díxome que me iba a traer hoxe, pero me trouxe. E última. Porque te quero ben. Moi ben, relaxamos os segundiños. Estuve inventando aí un batido, o yogur de proteína, con avena de chocolate. O Anxo ponse a cazolear. E para min que non toma ben as medidas dos ingredientes. Paseime a fariña de avena e eso quedou unha masa, madre mía. E o seguinte exercicio imos facer agachamento lateral. Imos necesitar só un haltere, de acordo? Como sempre, collemos o haltere e imos a un lado e cara ao outro. Miramos que os xeonllos non sobrepasen a punta dos pés, estendo unha perna, flexiona a outra. Collemos un haltere de man, colocámoslo no centro, nesta posición, imos comezar cara á dereita, flexionando o xeonllo dereito, imos ao lado, e volta ao centro, a outro, e así 10 veces a cada lado, vale? Moi ben, van dúas, o cu hacia atrás, o lombo recto. Que levaba ese batídolo? Ui. Levaba Cemento. yogur, proteína, fariña de avena, noces e chocolate. E xa estaría. Xa estaría, E claro. de que cor quedou? Gris. A cor debía ser así media grisácea, máis ou menos. Uf, si me estou imaginando tiña unha pintaza. Mañá traigo chun, xa verás. Non, grazas. E última. Vale, relaxo uns segundiños. Porque, como sempre... Bueno, non como sempre, outras veces non repetimos, pero sí que imos repetir outra vez este exercicio, outra serie, vale? 10 a cada lado, collemos aire, collemos halteres e comezamos cara a dereita. Soltamos no centro, vale? Levando o embigo cara adentro, activando o glúteo. Temos que notar o traballiño aí no glúteo, na perna. Pois eu cando vin dixen, madre mía, vai comer eso, porque eso non era para tomar, eso era para comer. Tiñas envexa, Para verdad? facer casas. Eh. Para pegar ladrillos. Moita envexa. Van 6. 7. 8. 9. Imos ao lado. A última. Moi ben. Perfecto, deixamos os halteres un ladiño. Pero ao final di que o comeu, non sei se o comeu co coitelo, é que eso non había maneira de meterlle o dente, pero bueno. Díxome que iba a traer hoxe un pa min, pero non me trouxo, afortunadamente. Teño que comer eso, morro. E agora imos traballar na esteira, así que colocámonos en posición de cuadrupedia. E o que imos facer é o seguinte. Ben, mans debaixo dos ombreiros, xeonllos debaixo da cadeira. E o que imos facer é flexiono, leva acercando o xeonllo cara a frente e estendo perna e miro frente, de acordo? É como o gato vaca ca perna, sí?
Entón, imos facer 10 con cada perna. Comezamos ca dereita, sen intercambiar, sempre dereita, e comezo, collo aire e solto. Iso é. Movimento da columna. E levamos ata a altura do glúteo. Moi ben. 7, 8, 9 e na última imos quedar aí e facemos 3 respiracións profundas. Collo aire e solto. E última. Moi ben, genial. Imos cambiar agora de perna. Collemos aire, flexionando e solto o estirar. Moi ben. Seguimos así. Van 7, 8. E imos ca última, mantemos. E aquí, 3 profundas. E unha última. Moi ben, relaxamos atrás, levamos o cu cara aos talóns. Hoxe fixemos o gato can un pouco evolucionado, estirando a perna, e gustoume. Porque traballas e tampouco te matas facendo. É un equilibrio perfecto entre exercicio e descanso, sí. Gustoume. Moi ben, o gato can leveino moi ben. Que pasa? Que xustos que molan, o profe non o repite. Que casualidade. E o seguinte exercicio que imos facer é flexións, vale? Xa aproveitamos que estamos nesta posición. Vou colocar ben aquí os halteres. Aproveitamos que estamos nesta posición, boca abaixo. Levamos o peito cara ao chan. Recordamos, se nos costa moito que as pernas estiradas, xeonllos na esteira e mans separadas, formando un ángulo de 90 grados á altura dos ombreiros. E aquí, collemos aire, imos facer 10, de acordo? As que poidamos. Collemos aire e solto o separar o peito do chan. Baixo e solto arriba. Moi ben. Iso é 5. Moi ben, Estrella. 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Relaxamos aí uns segundiños, boca abaixo. Noemi, estás cansada? No, estou morrendo de calor. Claro, con ese peiteado que traes hoxe, non? De leona. De a lo afro. O afro, sí, total. Ben, imos seguir agora traballando a zona do peito, pero ahora cos halteres, de acordo? E boca arriba. Imos facer empuxe de peito. Collemos os halteres. Que calor. Sí. Agora, a mesma posición que estábamos antes nas flexións, pero boca arriba. Os brazos colocados da mesma maneira. Agora, o que imos facer é coller aire e soltar xuntando arriba, de acordo? Baixo collendo aire e soltamos arriba, xuntando os halteres. 3, 4, 5, cada vez que subo, levo en vigo cara dentro. 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxo uns segundiños e imos repetir este exercicio, vale? Como imos? Moi ben. Ben, verdad? Eu vexo-vos ben, Sí, sí. A Noemi un pouquiño aí sofocada. Porque de Eu reto. tamén, o que pasa que non me ves ben. Ai, que calor, Ben, mellor que haxa calor non frío, Sobre todo para entrenar eu prefiro que haxa calor. Veña, collemos de novo os halteres, mesma posición, collo aire e soltamos arriba.
6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños.